Lino González, Anova aposta do Partido Popular para a Alcaldía. Do Carballiño presentábase esta mañá ante os medios de comunicación na sede local, agradecendo primeiramente a confianza que o partido deposita nel. Quería, en primeiro lugar, pues, agradecer públicamente ao Partido Popular do Carballiño que teña posto en min a confianza para recuperar o goberno municipal de Carballiño, que, bueno, é unha aposta distinta, os distintos grupos, o tema de querer abrir o partido, pois, as novas incorporacións, yo que imos tentar facer, tanto o número un como o resto de lista. A lista de persoas que o acompañarán será oficial nas próximas semanas. En canto aos resultados, Lino asegura que preséntase para gañar e que non haberá pactos, xa que considera que fai falla un goberno forte para levar a cabo os proxectos ambiciosos que ten en mente. Nos presentamos para gañar, non cabe duda. O sea, a pesar dos rumores que poden correr intencionadamente pola rúa de que este candidato foi posto por un ou por outro, ou que o fin de presentarse vai marcado por un pacto que, bueno, que pretenden colocar na opinión pública, pois claramente, pois, nada que ver coa intención que temos. O noso é gañar. Sabemos que imos a gobernar si gañamos, que si non nadie nos vai a dar nada. Sónanos que o que pretenden é empezar a victimizarse dicindo o que realmente non é. Claro que non só nos debemos ao Carballiño, queremos traballar por Carballiño, facelo, pois, desde un resultado que nos permita gobernar con amplitude.